A plataforma SOS Sanidade Pública continúa sumando sinaturas en apoio á iniciativa legislativa popular en defensa da atención primaria. O colectivo fixo hoxe parada en Cambados, un dos municipios do Salnés, segundo lembran, máis afectados polos recortes na sanidade pública. Este ano no Brán xa foi, ou non va máis, o PACS, centros de saúde de toda a comarca sin médicos. Cambados tamén lle correu eso, tamén estuvo varias veces, non unha soa, sin médico, a maioría das veces cun médico solo para atender todo. Co aumento da población que hai aquí polo turismo no Brán, pois un médico solo e incluso veces sin ningún médico. Polo posto que instalaron ás portas do centro de saúde foron desfilando esta mañá multitude de veciños preocupados polo futuro da sanidade pública galega. Eu casualmente tuve que vir a semana pasada e incluso hai 2 semanas exatamente igual e tuve que marchar sen ser consultada porque o único médico que estaba de cabeceira tuvo que salir a unha urgencia. Eu traballo na atención primaria, son persoal de servicios xerais, entendo que a situación é insostible, vale? Necesítanse máis médicos, máis enfermeros. Apoiando as reivindicacións da plataforma, todos os partidos da esquerda con representación no Concello de Cambados. PSOE, BNG e Somos Cambados coinciden en acusar ao PP do desmantelamento sistemático da sanidade pública. A comarca do Salnés, a área sanitaria de Pontevedra do Salnés, está convertida no auténtico quilómetro cero da desfeita sanitaria do Partido Popular. Estamos vendo como este Brán se cruzaron todas as líneas vermellas, onde PAC se quedaron días enteiros sin médicos, onde pediatría prácticamente está desaparecida. Estaremos aí para todas as movilizacións que haxa e para apoiar calquer tipo de iniciativa que consiga, de alguna maneira, pois concienciar a Xunta de Galicia e a Consellería de Sanidade de que este camiño, dende logo, hai que mudalo, que non podemos seguir por esta liña. E avanzan que apoiarán no pleno a moción promovida por SOS Sanidade Pública. Piden ao PP que se molle e que se poña do lado dos veciños e non da Xunta. Esperamos incluso que ata o Partido Popular de Cambados se sume e apoie tamén esa iniciativa, que discrepe públicamente da liña marcada por Feijóo ata agora e por Rueda agora, e que se sume tamén a defender os intereses de todos os veciños. A campaña de recollida de sinaturas avanza ao ritmo. Só no Salnés conseguironse xa máis de 8.000 apoios, unha cifra que seguirá aumentando nos vindeiros días, porque este posto ten aínda por diante varias paradas en concellos como Meis, Catoira ou de novo Cambados. Piden á cidadanía non só asinar en favor desta iniciativa, senón tamén participar de xeito masivo na movilización do 14 de outubro en Vilagarcía.